Makers Lugo, vimos da provincia de Lugo e somos unha asociación sin ánimo de lucro que levamos 7 anos agora mesmo. E bueno, ali pasamos os nosos sábados, as mañas de sábado. Este ano traemos unha mini arcade Pi, unha pantalla con Raspberry Pi por detrás, que bueno, é onde se ve a página web, un slider de fotografía para facer vídeos en movimento. Despois traemos robot de Sigueliña, Sumo, un Otto que está por aí o seu creador. As 6 persoas que empezaron ao principio se conoceron neste evento e por eso nós estamos hoxe aquí. E o que lles motivou é que en Lugo non había naide que promovera a tecnoloxía libre. Entón crearon a asociación e nós agora somos cerca de 19 persoas facendo que a tecnoloxía libre se bebexe en Lugo tamén. Temos unha colaboración coa Universidade de Lugo e vamos a instalar un gateway de LoRa en Lugo para conseguir que a rede de LoRa One tamén chegue a Lugo. Temos agora o noso evento, que é o Arduino de Lugo, que será o 28 de marzo. A idea é facer talleres ao largo de todo o día, facer competicións de robótica, que se fixeron o ano pasado, este ano añadiremos laberinto, e despois charlas tamén temos durante todo o día.